Galegos no Mundo visita hoxe a segunda cidade máis importante de Argentina. Estamos a falar de Córdoba, unha urbe fundada hai máis de 400 anos por un andaluz e que conserva moitas das construcións propias da época colonial. A súa universidade foi a primeira da República e é por iso que Córdoba é coñecida como La Docta. De Córdoba capital. As súas rúas convidan a pasear por elas porque están cheas de historia e de cultura. E nos ímolo facer cos galegos que viven aquí. Benvidos a Córdoba. Córdoba naceu fruto dunha desobedenza. O fundador dixéronlle que fundara unha ciudad en Salta, pero el pensou que era mellor aquí. Pois eso, ainda que increíble que parezca, é un faro no interior do país. Non ten moito sentido, pero sí, temos un faro en Córdoba. Un panadeiro, un zapateiro e despois dediqueime tamén a andar por aí cantando nos bares para ganarme uns pesos. Este é o meu pequeno reino, o reino de Breogán. Hai que manter as costumbres da nosa terriña. Os conquistados aquí os argentinos están cantando en galego. Eles conquistaron a min porque o que menos me esperaba era que estuvieran cantando esta canción. Córdoba está chea de historia. Imos a ver como naceu, a influencia da súa universidade e os episodios máis interesantes desta cidade grazas a Pilar Castiñeira, unha galega que chegou a Argentina con 10 anos. Que tal, Pilar? Hola, benvidos a Córdoba. Son Pilar Castiñeira Felpeto, son de Vilalba. Vivo aquí hace 58 anos, son licenciada en Historia, traballei na Universidade, no Consulado de España e acabo de xubilar. Pilar, xa que és profesora de Historia, contanos como naceu Córdoba. Córdoba naceu fruto dunha desobedenza. O fundador, Jerónimo Luis de Cabrera, era sevillano, dixéronlle que fundara unha ciudad en Salta, pero el pensou que era mellor aquí, que os ríos eran máis bonito, que a terra era boa, e fundou aquí. En realidad eran un grupo de xente alucinada. Conta de Córdoba unas maravillas, cuando esto era terra solo, terra e árboles. E imaginou unha ciudad que 400 anos despois, él xa tenía o que iba a ser. Cando se fundaba na cidade, facía o plano, e repartíase o sitio da Plaza Mayor, ao frente a catedral, que é esta que está aquí, que tardou en completarse como 200 anos. E do outro lado se funda o Cabildo, porque o Cabildo tiña unha función moi importante. Os veciños eran os que decidían a administración de justicia, abastecimiento de axuda, todos os problemas, porque o gobernador quedaba 400 ou 500 kilómetros. Claro. Esta é a casa da arquitectura civil máis completa que temos en Córdoba do ano 1752, máis ou menos. É unha casa grande, ten 26 habitacións, 4 patios, habitacións para os esclavos. En realidad, en este momento funciona o Museo do Marqués de Sobremonte, pero sabe de quen era esta casa, quen construiu esta casa? De quen? José Rodríguez, un comerciante vigués que fixo moito diñeiro e tiña aquí o almacén de Don Rodríguez. Esta iglesia é o convento das Carmelitas Descalzas, que xa estaba fixado no plano da fundación da ciudad. Empezouse en 1622, é unha das tantas iglesias. Córdoba, no 1763, un viaxero que a veu desde o alto, dixo que tiña 7 campanarios. Por eso a Córdoba chamanlle a ciudad das campanas. Sonrisas y miradas, abrazos y palabras. Acércate aún más, tú debes ser hoy mi cielo fucsia, amor de miel. Estamos na manzana jesuítica, que é patrimonio da humanidade e que está composta por a Iglesia da Compañía de Jesús,
o edificio da universidade é o Colegio Montserrat. E ti por que falas tamén o galego? Falo galego, o de miña mãe, non falo un galego culto, pero a miña mãe e meu pai teñen moita importancia no que eu son. Meu pai enseñoume a ler. Meu pai era soqueiro, e coas hachas que se sacaban as socas e un lápiz negro enseñoume a ler. De modo que, cando fui á escola, xa sabía ler. Era pequeniña, non teña 5 anos. E a mitad do tempo, despois na escola, facía cousas, dibuxos, teño tempo para eso. Pero teño dos agradecimentos moi importantes, e inclusive a miña maestra, Aurora García Penabat, que era unha maestra con unha ternura infinita, que tuve un gusto de volverla a ver cando xa era maior. Galegos no mundo, bienvenidos a Córdoba. Galego no mundo, bienvenido a Córdoba. Esta é miña casa, benvidos, vamos para dentro. Vou vos presentar ao meu marido, que é cordobés. El di que os españoles que ten na súa familia viñeron co fundador. Agora está un pouco maliño porque perdeu a vista. César, un placer. Mira, vexo que tes fotos do Che por aí. Ah, sí, temos fotos do Che para ele o Ernestito. Para quen? Para o meu home Ernestiño, porque xogou ao fútbol con el. El foi testigo do momento en que saleron con aquel viaxe por Sudamérica co Alberto Granados, de que fomos moi amigos, el morreu o ano pasado. Estuvo moitas veces na nosa casa. Como foi xogar ao fútbol co Che? Porque tiña asma o Che, era bo xogador. Era jugador de tiro corto. Él tampoco tenía pretensiones. Él quería jugar. Un placer coñecelo, César. Un gusto. Sí, lo mismo. Moitas gracias. Temos a placa que recorda o sitio donde salieron no viaxe de motocicletas. En la placa, aunque dice homenaje del pueblo de Córdoba, la puso mi marido solo en el año 96. Ahora vamos a ir a outro lugar que ten sentido máis popular, que é a Cañada. A Cañada é un regato que cando chove é moi caudaloso e provoca moitas riadas. Entonces fixeronlle esta construcción que é parte da identidade de Córdoba. E aquí que hai, Pilar? Aquí, desde fai 30 anos, hai un mercado das pulgas, donde a vera da Cañada, máis noutro espacio público, están os artesanos, algúns que renderon un concurso, outros que se incorporaron, como son estos que están na medio da rúa. Gallego no mundo. ¡Bienvenidos a Córdoba! Pilar, como te interesaste pola historia? Eu me interesei pola historia desde moi pequena, porque na miña familia sempre se falaba del que estuvo na Guerra de Cuba, do que foi a África, do que estuvo na Guerra Civil, do que estuvo no campo de concentración. E tuvémonos que venir dun sitio que a mí gustaba moito. E porque nos tiñamos que venir, eu con 9 aniños, como explicaba toda esa enseñanza, todas esas conversacións. Entonces decidíme por ver que a historia e outros tiñan moito que ver na nosa vida. Con quen viñeches? Vin con meu pai e con miña mãe. Xa meus tíos por parte de meu pai estaban todos aquí e quedaron todos os de miña mãe alá, que seguramente estarán preparados para ver esta filmación en cuanto se enteren, ¿no? Segurísimo. Iba para torero, cobarde y artista, y me quedé
cortos de vista, se nos ve el plumero a los dos por igual. Bienvenidos a Córdoba, galegos del mundo, amores, los esperan. Gallegos no mundo, vengan a Córdoba a visitarnos. Los estamos esperando. Pilar, e ti como acabas traballando no consulado? Cando vive num país que ten moitas voltas económicas e políticas, sempre convén ter dous sitios, un do país e outro do outro país. Pero agora xa estou jubilada. Pois foi un auténtico placer coñecerte. E igualmente eu quero mandar un saludo para todos os galegos do mundo que son os únicos que senten morriña cando chove miudiño, miudiño. Un bico moi forte, ata sempre. Hasta sempre, hasta sempre. Chao. Argimiro saiu de Vilalba no ano 49, nunha época na que Córdoba empezaba a ser o motor industrial de Argentina. Aquí comprobou que había de todo menos fame. Traballou de xastre, panadeiro, camareiro, mesmo de artista e rematou sendo dono dunha cadea de zapaterías. Hola, Argimiro! Hola, Mónica, como coño vai vosotros acá por esta terra? Eu son Argimiro Castiñeira Cascudo, son de Villalba, da provincia de Lugo, cheguei á República Argentina o ano 1949 e teño xa 87 anos cumpridos, que estou cerca dos 88 e levo a Galicia no corazón sempre e sempre. Onde estamos? No monumento de industria de acá de Córdoba, onde estaban os materiales dos ferrocarriles, e tamén está a Casa Rodante, que fixo un inmigrante, si mal non recuerdo, Ciro Libanés, e despois, cando morreu el, os fillos donaron ya a municipalidade e ten moitas ventanas, por eso pode ter sol a calquer momento e xira se queren. Les voy a presentar a Eduardo, que es el que nos va a explicar todo cómo funciona a casa abaixo. Con todo gusto, Argimiro. Pasen, adelante. Eduardo, quen era este señor, entón? Bueno, el señor Aldón Sade fue un inmigrante sirio-libanés que en el año 51 inaugura esta casa después de sus actividades normales, que eran la venta de telas, y ya después de su actividad de jubilado se pone en esta empresa de hacer una casa que gire con la idea de buscar el sol, la luz, y de orientarla a su gusto en las distintas épocas del año. El sistema está basado básicamente en dos motores eléctricos que, a través de dos cajas reductoras, transforman ese movimiento bastante rápido del motor eléctrico en un movimiento lento que hace que la casa tenga un giro completo, 360 grados, en una hora. ¿Qué, Argimiro? ¿Qué te pareceu? Muy linda, muy buena. Ahora, si quieres, vamos al museo a ver afuera. Neste museo hai autos e motos antiguos que directamente, cando eu vin a República Argentina, isto estaba todo con unha fábrica, que aí se fabricaban aviones, se fabricaban rastrojeros. Que é o rastrojero? El rastrojero, este é o rastrojero que son, agora se foron el 4x4. Esta é a moto Puma. A xente que podía, despois de deixar a bicicleta, compraba a moto Puma. E ti, cando chegaches aquí, que pensaches do país? Que o que máis me extrañou foi, cando cheguei a Buenos Aires, foi ver tanto pan tirado eso, tanta carne, e despois, cando viñemos para Córdoba, tanta campo, con tantas vacas, tantas ovellas, tantas cousas de eso, foi unha das cosas que me extrañou muchísimo, porque en España en ese entonces estaba racionado todo. Porque estamos falando do ano? É un barqueiro 16 de agosto de 1949 no barco Buenos Aires, acompañado do meu irmão e de 800 personas máis que viñeron con nosotros.
Argimiro, ¿sabes qué es? Ese es el Papa Móbrica, que cuando vino el Papa, más o menos por los años 80, fue donde se anduvo paseando de un lado para otro de la catedral, como muchísima gente. Moita. Mira, estou vendo aí tamén produtos de comer, que era importante tamén a industria agroalimentaria. Acá hai unha industria que hoxe en Córdoba non queda máis que esta, que é o pan de azúcar, que está na calle Rosario Santa Fe, e eso fan uns alfajores, é unhas rosquillas que hai que chuparse los dedos. E podemos ir? Como non vamos, que se queres ahora mismo? Por eso te digo yo mejor te olvido, por eso te digo sin malentendido. Si no te gusta lo que digo, ándate. Estamos na Plaza San Martín, que acá frente está o pan de azúcar, que é onde está Lino Collazo, que se lo voy a presentar ahora, para que vexan como ten o negocio e como se fan os alfajores e como todas as cousas. Hola, Lino. Hola. Vale. Eu son Mónica. Vale, encantado. A ver, Lino, a primeira pregunta é obvia. Que son os alfajores? Bueno, son así, son dos tapas que se fan con harina, con miel, pero esos tienen mucho trabajo, es todo artesanal, o sea, a mano, todo feito a mano. Pero, por ejemplo, hay de manzana, naranja, hay de durazno, hay de higo, hay de tutti frutti. Ti onde es, Lino? Que estás falando argentino profundo? No, son gallegos de pura cepa. Nacido en Santiago de Compostela. Cantos traballan aquí, entón? No, ahora traballan máis ou menos das 7 das 8, pero antes tiñamos 40 tamén. Pan madrileño, tes? Pan madrileño tamén, sí, tamén se vende. Aquí falta o pan galego. Antes facíamos, pero ahora non. Sí, facíades. Facía moi boas empanadas, Sí? Empanada galega facía moi boas, e ricas. O que pasa que agora non quere. Non quere, por qué? Non sei porque non quere, pero agora nas fai. E acatan as rosquillas gallegas. Ai, sí, mira, como as de Silleda, parecidas. Son mellor que as de Silleda. Bueno. Las de Silleda son moi buenas. Mira, ti comes todo o que faz? Todo non o podo comer, pero probo todo, sí. Ti canto hai que estás aquí? Acá hace 51 anos, vai facer unha 52. A los 4 anos de estar acá, xa era socio éramos 4 socios já. Xa mandaba eu. Non como alá en España, que esa é unha cousa aparte, onde un así non había luz, non había nada. Salía da casa, a primeira pisada que botabas lá xa. E como vos coñecestes vos? Bueno, conocémonos no Círculo Español que estaba en la calle 9 de Julio y San Martín. Y despois de aí fomos para a Casa de España, donde fuimos fundadores directamente, que se fundou o 3 de agosto de 1958. Fundaste los dous? No, éramos 34 socios que fomos e seguimos sendo socios da Casa de España. Mira, a mí díxome un pasariño que este home foi artista. Foi e faise. E logo que fai? Que faz? A ver. El gustalle cantar moito, bailar a jota, que eu non sei bailar nada. E non poderíamos ir a un bar para que nos demostre as súas habilidades? Vamos yo a ruedo, e se non me botan de ali, algo vou cantar. Non son cantor, pero como non teño vergonza, faigo o que podo. Vale, Dios, suerte, Bueno. Mira, Mónica, te voy a presentar a mi sobrino nieto Emanuel y el conjunto de Casa de Galicia. Hola, Manuel. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Eso que eres gaiteiro. Así es, en Córdoba ciudad, sí. ¿Cómo se te dio por ahí? Y la raíz llama, la sangre llama. Sí. ¿Falas galego? Poquito, muy poquito. Entiendo, pero muy poquito. Eu fui un artista, varios años fui un artista, despois fui albañil, fui un panadeiro, fui zapateiro e despois dediqueime tamén a andar por aí cantando nos bares para ganarme uns pesos.
gallegos de todo el mundo, para todos los paisanos, un beso grande. A Universidade de Córdoba cumpriu 400 anos de historia e foi a primeira da Argentina. Nela está facendo un proxecto de investigación o pontevedrés Santiago García. Que tal, Santi? Hola, galegos, benvidos a Córdoba. Son Santi de Pontevedra, estudio farmacia, estou facendo un proxecto de investigación na Facultade de Ciencias Químicas da Universidade de Córdoba e levo 8 meses aquí. Estamos na Facultade de Ciencias Químicas da Universidade Nacional de Córdoba. Ese é o pabellón FAMAZ, onde eu fago o meu proxecto de investigación. Consiste en facer que os medicamentos encapsulalos nunha forma molecular, falando, para aumentar a súa solubilidade, poder mellorar as propiedades de traballo deses medicamentos. Escollín Córdoba porque un profesor meu da Universidade de Santiago tiña uns contactos aquí para facer o traballo de investigación. A verdade é que podía facelo alá, pero, bueno, tamén viaxaba un pouco. Isto é unha universidade laica, estatal, foi a primeira de Argentina, a cuarta de Sudamérica. Levo 8 meses, cheguei eu, máis a miña moza, Teresa. Bueno, ainda menos mal que non estás só. Sí, no, moito mellor, moito mellor. Aquí estamos na área de Ciencias Médicas, que é onde estudia a miña moza, Teresa, e vou a presentar agora. Hola, que tal? Eu sou Mónica. Hola. Canto levas aquí? 8 meses. Tamén? Sí. Quen veu por qué? A vez, el podía facer un traballo aquí e eu, pois, escollín o destino por eso. E toda esta xente que está facendo? Que veixo aquí estas dúas vestidas, por decir algo, extrañamente. Pois levan esas pintas, porque aquí o típico é que cando rematas os exames, pois, tiranche ovos, pintanche, cortanche a roupa, e por eso están aí. E mira, que diferencias notades dos estudos de farmacia, medicina, aquí e alá? En canto á docencia na universidade, moito máis práctica toda, ca teoría que se dá alá. Traballando nun laboratorio, os recursos son moi limitados. Sí, no hospital tamén se nota que aínda non tendo moitas cousas, co pouco que teñen fan maravillas, penso. Pois estamos na Praza de España. Aquí temos un par de museos, o Museo de Belas Artes de Emilio Carafa e máis ao fondo o Museo Superior de Belas Artes Evita. Eso que? Pois eso, ainda que increíble que parezca, é un faro no interior do país. Non ten moito sentido, pero sí, temos un faro en Córdoba. Aquí hai que ter cuidado cos autos. E logo? Para cruzar ten prioridade sempre a máquina antes que a persoa. Estamos no Palacio Ferreira, un museo de Evita, un museo no que non, polo nome, non hai nada de Evita Perón. Todas as obras de artistas da provincia alberganse neste museo. E a xente ven aquí pensando que hai algo de Evita? Sí, de feito, fai uns anos tiveron que facer unha sala só para informar de que non ten nada relacionado con Evita, só o nome. E sempre foi un museo? Non, antes era unha casa dun médico de Martín Ferreira, a súa casa familiar. Teresa, que enchadera? Sí, creo que non van dar os cartos para comprarnos unha casa así. E ti que vas a abrir unha farmacia, que vas a facer despois? Pois, bueno, o meu obxectivo ao principio era iso, montar unha farmacia. Pero aquí empecé a traballar en docencia e a verdade é que me pareceu un mundo superinteresante. Investigación tamén. Serían dous campos que me gustaría abordar. Pois isto é memoria dunha antiga cárcere de mulleres que era esta cárcere de Buen Pastor. 26 presas políticas arrancaron a verxa e escaparon todas.
Aquí están as mulleres que escaparon da cárcere, as 9 que axudaron a escapar e foron asesinadas. Isto agora é un centro que ten varios restaurantes, cafés, ten tendas, tamén ten espacios verdes nos que a xente ven a tomar os mates, pasear os cans, xuntarse cos amigos. Aquí vai bo tempo, non? Bueno, hoxe non temos un moi bo día, pero aquí sí, moito calor e bastante humedade. De feito, nós trouxemos roupa de abrigo porque pensábamos que iba a ter bastante máis frío e hubo unha maleta que nin a usamos nunca. E agora vamos a tomar algo aquí a unha terraza, a esperar polo espectáculo de luces, auga e son. Bueno, como vos acolleron os cordobeses? Pois a verdade é que moi ben, a xente moi amable, bastante preocupada por e a verdade é que feito temos unha anécdota que foi que cando chegamos coñecíamos unha xente de aquí, fomos á súa casa e quixeron nos ofrecer toda a estancia para estar ali na súa casa gratis porque eles pensaban coa crisis que hai en España que non tiñamos nin nada para poder pagar ni un hostel nin nada. Bueno, pero estades contentos en Córdoba, non? Gustamos a cidade? Moi contentos, a verdade, non temos ganas de volver, a verdade, estáse ben, botarase de menos. Para rematar a noite vamos ao restaurante del Arrabal a ver unha milonga. É un espectáculo de tango onde a xente normal ven a bailar no medio do restaurante mentre estea. Vamos a entrar. Mientras tanto que tus triunfos, pobres triunfos pasajeros, sean una larga fila de riquezas y placer. Que el bacán que te acamala tenga peso duradero, que te abracen las paradas con castillos milongueros y que digan los muchachos, es una buena mujer. Y mañana, cuando seas descolado mueble viejo y no tengas esperanza en el pobre corazón, si precisas una ayuda, si te hace falta un consejo, acordate de este amigo que ha de jugarse el pellejo para ayudarte en lo que pueda cuando llegue la ocasión. Viaxastes moito por Sudamérica? Pois a verdade é que intentamos coñecer todo o que poidemos. Dentro de Argentina estivemos en Calafate, Iguazú, en Buenos Aires, e despois Rosario, e despois por outros países, Chile, Uruguai, Brasil. Parece a min que non botades moito de menos Galicia. Bueno, algo sempre se bota. Sí, algunha comida sobre todo. O pescado e o xamón. O xamón tamén se bota moito de menos. Bueno, que se sean moi felices alán de Vallades, vale? Moitas gracias. Saludos. Meus amigos, saludos. Está sempre galegos. Despois dunha serie de dificultades, Elvira conseguiu facer unha vida tranquila ao lado do seu home, a quen coñeceu traballando de telefonista para unha editorial. Agora o seu soño é volver a Galicia. Que tal, Elvira? Hola, galegos no mundo. Como chegaron? Eu son Elvira de Noia, nacida en Vilaverde, levo aquí 60 anos e estou jubilada. Mónica, estamos en la iglesia dos Capuchinos. Ten unha torre, como ves, moi alta, que mide 78 metros. É unha das maravillas de Córdoba. Para min é a única, é a primeira, a mellor. A máis bonita, faime acordar a de Santiago de Compostela. De solo verla dan ganas de chorar. Cantas veces fuiste a Santiago? Unha. En 60 anos que estou aquí. E bueno, vamos a entrar, así vemos un poco. Mira, Mónica, si miras para adelante y ves todo bien, sabes que es hermoso. ¿Qué le pedimos? A ver, ¿qué pedimos aquí? Pedimos
si se pode, volver a Galicia. A Noia, a Vila Verde. Quen tes ali? Teño primas, Mercedes, Lolo, Pepita, Carmen. E... Pois seguro que volves, home. Seguro que volves. Gracias. Que se cumpla. Volver con la frente marchita, las nieves del tiempo platearon mi piel. Sentir que es un soplo la vida, que 20 años no es nada, que febril la mirada. ¡Galegos no mundo! ¡Bienvenido Córdoba! Este é o Parque Sarmiento, Mónica. O fin de semana ven a xente a tomar mate, cos fillos, a andar en barquiños. Elvira, ti como viñeches a Argentina? Vin no ano 52, o vapor Córdoba, salín de Vigo, subín ao barco, estaba todo moi ben hasta que me mareei. Bueno, en 17 días comí unha mansa. Cheguei prácticamente morta. Estaba me esperando mamá, non me conoceu porque eu viña tan mal, tan delgadiña que non me conoceu. Eu non a conocín a ela porque ela había engordado. Cando subo o tranvía, caigo. Chegamos a casa, estaba moita xente esperándonos. Comimos algo, comeron eles porque eu tirei-me na cama e non me acordo máis nada. Bueno, despois empecé a traballar, fun a traballar a un editorial de telefonista, recepcionista. Aí conocín a meu marido, que era jefe de compras. Como se chama ele? Rodolfo. E podemos ir coñecelo? Vamos a conocelo. Bueno, pois xa estamos na casa. Benvidos sean. Que está toda a familia aí esperando ou que? Algunos. Que se oye un pouquinho. Aí a mitad. Hola. Este é meu marido, Rodolfo. Rodolfo. Encantada. Uno. Aquí cantos son. Otro Rodolfo, es el hijo segundo. ¿Cómo estás? Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo te va? Bien. Este es Javier, número 4. Tercero. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? Y bueno, las nietas. ¿Cómo se llaman? Rocío y Macarena. Hola, ¿ya pequeñiñas? Julia. Contame cómo conquistaste a esta maravilla de mujeres. Bueno, la verdad que fue algo del destino, indudablemente, porque de tan lejos que venía ella acá, y que de repente nosotros pusimos en la empresa un aviso para una telefonista, y de repente la vi por allá en la mitad y dije, tácate, qué linda es esa mujer, dije. Así que le hicieron la prueba, no sabía nada de teléfono, nada, ni medio sabía. Y hablé con el jefe del gerente administrativo y le digo, toma esa. Así que la tomamos. Y de ahí nació todo, y casi 1 año y medio, 2 años de novio. Y en agosto del año pasado cumpliremos 50 años y llegamos de casado. Rodolfo, ¿fuches alguna vez a Galicia? Sí, conocí Noia, Carnota, qué sé yo, La Coruña. ¿Comiches marisco? Soy una persona que generalmente nunca fui muy afecto al marisco. No. Porque acá en Argentina no es muy común el marisco. Y yo dije, si los como, me gustarán, no me gustarán. Y si no los como, me matarán. Así que probé uno y me comí la cazuela entera. Gustaronche. Sí. Mira, falando de comida, ¿qué tenemos aquí preparado? Elvira, contame, a ver. Fixen empanadas árabes. ¿Qué son? Son estas que se cocina, la carne cocínase con limón nada más. Y después están las criollas con carne, ensalada rusa, e como non, que non podía faltar, é o asado. Que leva o asado aquí? A ver. O asado ten morcilla, chourizo, salchicha, costilla. Elvira, quen é esta que acaba de chegar? Podía dicirche que é unha filla, pero teño outra. É mi nora. Vaya sogra que tes,
Sí. Mira como fala de ti. Espectacular. Bueno, e ahora onde imos, Elvira? Ahora vamos a un pasatempo que teño eu personal, que me gustaría que o conozcan e podan disfrutar un pouco. Pues veña, un gusto, ata logo. Chao. Adiós. La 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 la. Eu quería me casar, miña nai dime que cedo. Eu quería me casar, miña nai dime que cedo. Como ela está casada, non sabas ganas que eu teño, non sabas ganas que eu teño. Ai la lelo, ai la lelo. Para vida es un tamín, para vida es un tamín. Bailaba la cara, bailaba la cara, bailaba la cara, garlopín. Para vida es un tamín, para vida es un tamín. Bailaba la cara, bailaba la cara, bailaba la cara, garlopín. Bravo, bravo, bravo. Pero, Elvira, explícame que pasa. Tes conquistados aquí os argentinos que están cantando en galego? Eles conquistaron a min porque eu vin hai un mes e medio que empecé, cando vin o que menos me esperaba era que estuvieran cantando esta canción, así que cando me metín, bueno, me atraparon, ellos me conquistaron. Foi un placer, Elvira, coñecerte e que sigas disfrutando de este coro, desta xente que te recibiu tan ben aquí neste país, vale? Gracias, igualmente, e gracias por todo. Chao. Saímos da cidade para respirar aires centroeuropeos na Villa General Belgrano. Alí, nun paraíso particular, vive desde hai 2 anos o pontevedrés Juan Carlos, un galego que andou polo mundo adiante e que de momento quedou na Argentina canda a súa muller Janina. Bos días, Juan. Hola, galegos, benvidos a miña casa. Eu son Juan, son de Pontevedra, levo aquí 2 anos vivindo e son empresario. Juan, ti vives aquí? Sí, este é o meu pequeno reino. O reino de Breogán. Hai que manter as costumbres da nosa terriña. Pero como escolles esta zona? O motivo é a tranquilidade. O sea, o traballo está ali na ciudade, pero aquí o relax, o desconectar, o decir, mira, xa está todo na miña casa, no meu reino. Falta o rei Breogán, pero bueno, teño aí a bandeira que representa. Esta muller é o motivo polo que estou aquí. Aí quería chegar eu. Ah, diches? Como se chama? Janina. Hola, galegos. Hola, que tal? Eu son Mónica. Janina. Janina, de onde es? De Córdoba. E como vos coñecestes? Por internet. Xa fai agora 7 anos. Como foi iso? Eu estaba en Andorra traballando nun hospital, unha noite destas de turbias e... metime aí no chat e mira, aquí estou agora. Viñestes para aquí inmediatamente? Ou como? Non. Eu estuve indo para lá casi 2 anos e despois sí, xa levi para España, estuvimos un ano en España. En donde? En Burgos. Íbamos a Galicia a comer, desde logo, eso é... E despois de España fomos para Australia. Pa Australia? Pa Melbourne, sí. Madre mía. E que pasou? La familia. A morriña, tamén tes morriña ti? Sí. Para que digan que non somos solamente os galegos, o tema da morriña. E vivides nesta casiña de conto? Sí, é unha casa de hadas, a verdad que sí, tranquiliña e... Podemos ver? Como non, faltaría máis. Bueno, a casa é pequena, pero representativa do que o meu corazón. Mapa do antigo reino de Galicia. O reino de Galicia. Estas fotos todas que tes aquí? Son dos meus viaxes coa miña muller. Bueno, entre elas está a miña favorita, que é Lugar na Lubre. Que eres fan deles. Home, hasta a médula. Hasta a médula, encántame. E o importante de toda a casa é isto. Solamente que ver que o levantarse polas mañáns, o que ves acá, o dique, os cabalos, tranquilidade. A imaxe xa representa todo. Quen son estes? Estes son meus pais. O meu pai, a miña nai, a familia inteira.
o meu irmán, José Manuel, o meu irmán Moncho, e os meus sobrinhos aquí arriba. E podeche preguntar canto pagas por todo isto? En euros aproximadamente estou pagando 180 euros por todo. Bueno, amor, xa marcho. Quen é ese? Este, tío, Atos, o meu can, o noso can. Este é a segunda parte importante desta casa. Esta primeira, esta segunda parte importante da casa. Ahora imos a Vila, onde traballo. Gusto. Chao, Atos. A Vila está aquí a 5 minutos. Imos para lá? Este é un pueblo fundado por centroeuropeos, casi todos da zona de Alemania e algún tamén de Austria. Acaba de saber ahora nas edificacións e todo que é moi parecido á zona de Ará. E hai moita xente que fala tamén o alemán aquí dentro da zona. Juan, se non fose por o calor, efectivamente parece centro de Europa isto. La verdade é que sí, hoxe estamos por lo menos a 40 grados de calor, o sea que fai calorciño acá. Como te integras ti nesta vila? A integración é moi complicada porque hai que pelear moito aquí. Pero bueno, eu ahora mesmo estou loitando moito para que tamén se ve un puño de diferencia. Como sabedes, aquí en Sudamérica en general a todos os españoles son galegos, non? Pero eu quero demostrar que Galicia é algo máis. Non creo que confundan a paella co pulpo da lega. Non creo que pensen que o flamenco é a muñeira. Entonces, estou peleando por iso, para que se vexa tamén un pouco que é Galicia. Que botas de menos de lá? Dará todo. A verdad que todo, o sea, desde a xente hasta comida. Comida en general non hai parte no mundo que se coma mellor que en Galicia. De que viven aquí? Aquí principalmente viven do turismo, da xente que escapa un poquinho dali das cidades de Buenos Aires, Rosario, Córdoba. Ich bin da ein Ausserbostillon, und wenn ich am Jodler tue, kennen's mich schon. Mein Spann ist beinand, wir Gottswort's nicht im Land, voll Weihers and Groß, und der Baum ist nicht groß, drum sing ich mein Lied hell und rein. Contame entón en que traballas. Eu reparto patacas en bastón, preparadas para restaurantes, en cubitos. Bueno, cara aquí a pataca? A pataca é carísima. A pataca é carísima polo tema de que a gran parte da población de acá de Argentina é a soya. Entón, caso, eso fai que a xente non plante pataca. Con os tempos de choiva e toda esa cosa, a pataca lanzase uns precios desorbitales totalmente. Vale, onde imos? Bueno, vimos empezar aquí por unha cervecería que é o típico, xa que un pueblo fundado por centroeuropeos, alemán, pues unha cervecería e restaurante con fábrica de cerveza. Bueno, estamos aquí no Obispo en Múnich e vamos a falar con Diego, o dono do local. Diego. Hola. ¿Cómo andas? ¿Todo bien? ¿Qué tal? ¿Cómo le va? Hola. ¿Están galegos? ¿Qué tal? Mónica, un placer. Diego, bienvenidos a Viejo Múnich. ¿Cuánto tiempo le va aberto este local? Bueno, este local se construyó por primera vez en el año 1920, la primera parte. Y nosotros adquirimos la propiedad a mediados de los 90 y ahí fue cuando instalamos la primera fábrica de cerveza aquí en Villa General Belgrano. ¿Podemos ver dónde fabrica? Por favor, acompáñenme que los invito. El inicio de la cerveza tiene como ingrediente principal este que tengo aquí, que es la cebada cervecera. Como primer paso lo molemos, lo introducimos en ese recipiente que está ahí arriba, agregamos agua, le damos temperatura y lo dejamos macerándose durante aproximadamente 2 horas. Colamos la mezcla en este otro recipiente que actúa como una especie de colador y luego a través de una bomba extraemos solamente la parte líquida, la cual se introduce en esta olla de cocción. Mientras está cocinándose, le agregamos un ingrediente clave en la fabricación de la cerveza, que es el lúpulo. El lúpulo es una especie de condimento, el cual le va a dar ese típico sabor amargo que tiene la cerveza. Una vez que lo hemos enfriado, a través de una manguera y una bomba, lo introducimos en los tanques que tenemos aquí.
Que es la zona de fermentación, ¿no? Exactamente. Para que ese proceso de fermentación se lleve a cabo, nosotros le introducimos levadura de cerveza. La levadura es un organismo vivo, el cual nos entrega dos cosas muy importantes. Por un lado, el alcohol, que es el alcohol que tiene la cerveza. Y por otro lado, genera gas carbónico, que es el gas al momento de tomarla, cuando vemos que hace la espuma, ¿no es cierto? ¿Y no probarla? Vamos a probar. Bienvenidos a Villa General Belgrano y disfrute de una buena cerveza. Diego, ¿a qué temperatura hay que servirla? A 4 grados centígrados la servimos nosotros. No es muy helada para que así se pueda saborear bien el sabor de la cerveza. A ver, prueba ahí. Y vamos a probar. Está perfecta. Muy bien. Así le vamos mellor o calor, que vai calor, sí. Aquí. Sí que sí. Muchas gracias, Diego. Por favor, gracias por haber venido. Pero aquí tamén teñen Oktoberfest. Sí, esta es das tres que hai no mundo, homologadas por Alemania. Está Múnich, Brasil, esta que é a terceira que en Viaje del Belgrano. Que ti ves? Eu viño a traballar, a repartir as patacas que fago na fábrica. Comen bastantes, o sea, aquí é chupar a cerveza e comer patacas. Cada día vou tendo máis e máis clientes. Costa un pouquiño polo tema de que levo aquí pouco tempo, levo todavía viaxando por aí, por diferentes lugares. E logo es viaxeiro de corazón. Nómada, ben celta, digamos. E agora onde imos? A unha cidade máis ou menos importante, a Altagracia. Ali viví un personaxe moi interesante. Estamos en Altagracia, donde por certo é a miña muller, e vamos a ver algo moi importante. A casa de Ernestito. Quen é Ernestito? El Che Guevara. Como vedes, sempre aquí hai xente. Isto imparte un pouco da cultura do Che, porque vivo aquí e todas as cosas, non? Esta é a zona máis persoal do Che, onde dormía cando era neno. Os escritorios, as lecturas, os xogos. Os pais, non? Sí, os seus pais. Isto aquí tamén, nas piletas de aquí dun hotel de Altagracia. E aquí, bueno, como vemos os seus hobbies, non? A bicicleta tanto lle gustaba a él. Aquí no va para poderse ver as rutas que facía na bicicleta. E por aquí, por esta zona, está, para mí, o que máis me gusta de toda a casa museo, que é a Poderosa, que é a moto do Dr. Granados, unha clásica, unha Norton. Entendes de motos, entón? Gustan as motos moito, sí. Esto foi o comenzo, quizáis, do cambio da mentalidade de Ernesto Guevara, antes de ser el Che. Aprendimos a quererte desde la histórica altura donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Juan, foi un placer coñecerte, atoparte aquí, pero quen sabe cal é a próxima parada? Calquer parte do mundo, quen sabe? Pode ser Japón, pode ser a Polinesia. Bueno, pero algún día volverás a Galicia? Desde logo que sí, enta que sea morto, eso seguro. Veña, pois moita sorte polo mundo. Gracias, galegos. Chao. Hello, gallegos no mundo. Galegos no mundo. Bienvenidos a Villa General Belgrano. Gracias por habernos venido a visitar. Os queremos mucho. Para los galegos del mundo, un abrazo y espero que vengan, así podemos mostrarles lo nuestro que es el tango. Gallegos no mundo, bienvenidos a Córdoba. Aquí en Córdoba, en Argentina, esperamos a galegos del mundo disfrutar de nuestra vida cotidiana, de nuestra locura. Muchas gracias.